Os 2, Racing de Ferrol 4, Noja 2, Celta B 0, Tropezón 1, Compostela 2, Unión Deportiva Logroñés 0, Sociedade Deportiva Logroñés 0, Ourense 0, Racing 3, Coruxo 1, Cultural Leonesa 0, Marino de Luanco 2, Zamora 1, Avilés 1 e Guijuelo 3, Caudal 1, descansou nesta xornada o Real Oviedo. Hoxe, entre Luis Timiraos e Gustavo Varela van estar sentando e poñendo de pé, porque estamos mezclando segunda B, terceira, logo volveremos coa primeira. De momento está aquí Gustavo. Que tal, Gus? Que tal, Óscar? Que podemos decir desta xornada na segunda B? Bueno, pois unha segunda B na que rematou a primeira volta, xogaron xa todos contra todos, falta un partido que é... Unha segunda parte. Sí, unha segunda parte, ese Racing de Ferrol Oviedo, e temos dous equipos moi ben posicionados, o Racing e Ourense, e tres que creo que lles vai a tocar sufrir. Sí, un Racing de Ferrol que recibía o pecha Cancelas, a Onoja, en principio, sen demasiados apuros, pensábase que podía gañar o Racing e así o fixo ao final, ¿no? Bueno, algún apuriño... Penso que por relaxación, sí, ¿no? algún apuriño na segunda parte. Pero bueno, o Racing demostrou ser moi superior, o Racing que chegou a ir gañando por 3-0. Estamos a ver a acción do primeiro gol. O penalti, penso que non admite dúbidas, cometido sobre Vela. E aí está o lanzamento de Manu Barreiro, parado do porteiro, pero o colexiado manda repetir o disparo. Sí, xa sei que non é habitual, pero para min fai ben o árbitro, porque mira onde estaba, bueno, non o vemos agora, adiantouse como 1,5 metros, 2 metros. O que pasa é que se repite un, habería que repetir moitos, porque... Sí, pero es que hai veces que é moi exagerado. É o árbitro asistente que manda repetir o penalti, que é o encargado de vigilar a acción do porteiro, non o árbitro. Estamos a ver a xogada do 2-0, sobre todo quédense co control e despois con ese primeiro regate. Non está Luis, así que podemos dicir, non, Manu Ibrahimovic Barreiro. Bueno, acaba a primeira volta como máximo goleador xunto con Joselu. Os máximos goleadores o ano pasado na terceira galega son agora mesmo os dous máximos goleadores nesta categoría, que fala moi ben destes dous xogadores. Un dato moi importante, sobre todo, que son dous equipos, bueno, que estou convencido de que o Compos vai a sair desa situación, e para Racing ter o máximo goleador da categoría é un luxo. Aí temos o gol de Pablo Rey. Eu creo que no Racing se faltaba alguén por aparecer, ese era Pablo Rey na súa mellor versión, e seguro que este gol vai servir de acicate, porque é un xogador importantísimo. E sobre todo se lle aporta o gol o Racing, porque sempre ten unha cantidade de goles importantísimos durante cada temporada. Pero que pasou nos últimos 30 minutos? O partido estaba 3-0, parecía que xa estaba sentenciado, o Noja é un equipo en unha liña descendente clarísima. Concentración e relaxación. Sí. Non sei, digo eu. E marcou dous goles o Noja, o primeiro de Abel, este segundo de Robert. Lembren o Noja, eu digo xa agora, non sei se acabará incluso a temporada. É o que se está comentando, non? Que posiblemente abandona a competición. A verdade é que sería traumático porque quedaría o grupo con 18. Sí, en 18. Bueno, e sorte pro Racing que no minuto 90, para vivir un tempo engadido tranquilo, conseguiu marcar ese cuarto gol grazas a Jorge Rodríguez. Agora só queda que remonte o partido diante do Oviedo, así teríamos dous equipos galegos ao final da primeira volta entre os 4 primeiros. La gente, el entorno enseguida se equivoca y a partir de ahí es complicado afrontar un partido. Yo he vivido esa situación de jugador y cuesta mucho convencer a la cabeza de que es un partido importante. En la situación en la que están ellos y aún encima que les pasen todas esas cosas, pues yo entiendo su desesperación, que estén amargados, porque yo viví algo similar en otro club y la verdad es que te desesperas porque te están puteando. Creo que era un partido un pouco trampa, pero que supemos sacalo adiante, non? Creo que as ocasións que tuvemos metímolas, puxémonos con un 3-0 bastante cómodo, bueno, ao final complicóusenos un pouco, pero o importante era sacar os 3 puntos neste partido. Lamentablemente aquí en Galicia tampouco están libres os equipos destas circunstancias. Por exemplo, un Clube Deportivo Ourense, Gus, que no Deportivo vai ben, pero os xogadores tamén levan tempos en cobrar. Sí, no económico hai retrasos nos pagamentos, realmente a directiva supoñemos que estará a facer todo posible, pero a directiva ten que ir a carón do rendemento que están a dar os xogadores, que moitas veces pasámolo por alto, pero hai que loxar ese compromiso, ese rendemento, adestrar todos os días, cando che deben 1-2 meses é complicado. Sí, porque ao final, queiras ou non, deportivamente pode afectar. É unha pena que deportivamente o Ourense está facendo unha temporada tremenda
que por esa circunstancia pois poda haber empañado esa... E que remata a primeira volta, bueno, na nosa clasificación é quinto, porque se lle contabilizan os 3 puntos ao Oviedo, pero podería rematar a primeira volta entre os 4 primeiros e máis arriba, porque fallou moitísimas oportunidades diante do Este Logroñés. partido foi espectacular, puido gañar, pero con claridade. Sobre todo na primeira metade, onde o auténtico heroe foi Mandalúniz, o porteiro da Sociedade Deportiva Logroñés. Bueno, temos un lío cos equipos. Polo ese antes. Para mí fue el mejor jugador sobre el terreno de juego en la primera mitad. Moi bo partido do Ourense, só co premio do empate nesta ocasión. En San Lázaro, que fixechedes por ali? Apagón, non se veía nada. Que querías quedar aí abaixo non virou en xogo? Quitamos o cable. O pasou aí. Sí, porque realmente o partido máis longo dos que fixen eu na miña vida. No, pensábamos Luís e Maiseu que non querías vir ao xogo e dicías, bueno, pois quedamos ali en San Lázaro a facer o partido así a oscuras ata as 11 da noite. Foi unha das imaxes que vai haber en todo o fútbol español e é que no minuto 11 da segunda metade acontece isto. Vanse as 4 torres de San Lázaro, era noite pechada en Santiago de Compostela e así non se podía seguir o partido. E curiosamente o rival non era un equipo, bueno, un Racing de Ferrol, un Oviedo incluso, que ten un desplazamento asequible, era o Logroñés, a Unión Deportiva Logroñés. Vamos, é que se teñen que volver a xogar media hora, casi era mellor esperar aí ata mañá pola mañá. Non estamos cos directivos e aquí xogamos, aínda que sexa ás 11 da noite. Aí están os xogadores facendo exercicios de quecemento, porque non houbo que esperar 15 minutos, 20 minutos, media hora, houbo que esperar prácticamente hora e media para que se reanudase o partido. Pero mellor así, porque que quedara este partido tamén colgado, sobre todo para o equipo rioxano, era unha faena. E ademais mellor pro Compostela, porque ia 0-0 o partido no apagón, na reanudación acabou por 2-0. Pois foi unha das imaxes da xornada. Afortunadamente o partido durou máis de 3 horas, pero rematou do mellor xeito. Os que teñen mérito é o público, Sí, o público non marchou moito. Non marchou. Incluso houve máis festa nesa hora e media de espera que en moitos momentos do partido. Un partido que decidiu Compostela en apenas 2 minutos. No 30, penalti clarísimo de Ormazábal sobre Joselu. Claro e innecesario, ademais diante do árbitro. Que transforma o propio Joselu, seu gol número 13 no que levamos de campeonato, e o 2-0, 2 minutos máis tarde, o pase para Jordan e ese remate cruzado do xogador ourensán. O final, gran victoria da Sociedade Deportiva Compostela nun partido que todo o mundo falaba, pois diso, do apagón, da espera e da incertidumbre. Una situación novedosa, ¿no? Que tengas que parar el partido, pues creo que una hora y pico que hemos estado sin poder jugar. Bueno, yo creo que los parones nunca vienen bien, pero creo que tampoco influyó en la reanudación del equipo ni del juego, ¿no? Yo creo que lo determinante ha sido el error puntual que hemos tenido, que creo que bueno, a estas alturas y un jugador de su experiencia pues no puede cometer. Tratamos de cantar un pouco para non enfriar mentre estábamos no campo e, bueno, despois se dixeron que iba a ser cousa de bastantes minutos e por eso nos metemos dentro porque, bueno, non facía unha tarde moi calurosa como para estar fora e nada, falamos o que tiñamos que falar, estar metidos no partido porque sempre tes a dúda de que se poda xogar o próximo día ou que non se poda continuar hoxe e, bueno, estar metidos no partido todo o máximo posible para a renovación pois sair como saímos. Quedamos por repasar os dous equipos galegos que tiveron os resultados máis negativos, derrotas para o Celta B e para o Coruxo. O Coruxo que acaba a primeira volta en postos de descenso e ademais comeza a abrirse unha fenda entre os 3 últimos clasificados e o cuarto pola cola. Hai xa 5 puntos, que é unha distancia bastante considerable. Claro, non era un partido sinxelo, seguramente onde menos se contase puntuar era no Sardinero e diante do Racing de Santander, ademais adiantándose no minuto 1 de partido. Con ese gol de Mariano. Si algún partido ten dereito a perder o Coruxo ou cualquier equipo da categoría, sería este, claro. Sería este. Estamos a ver o gol do empate, chegou a empatar o Coruxo, o tanto imos dar a Pedro Vázquez, aínda que creo que o seu remate
Bueno, o gol en propia meta, pero bueno, como rematou Pedro Vázquez. Non está o segundo gol do Racing, non o recibimos. Os nosos compañeiros da televisión cántabra non nos lo ofreceron, e si vemos a xogada do penalti do 3-1 marcado por Granero, a piques estivo de parar Fernando, o Coruxo que remata a primeira volta nunha situación complicada, 18º con 16 puntos. Para nosotros, en definitiva, representa lo mismo, porque nuestra necesidad era de ganar, no de jugar bien, evidentemente, y a partir de ahí, pues yo creo que ha ganado el que ha tenido, si cabe, más rentabilidad, digamos, más productividad en el remate a portería. Complicado para o Coruxo, tamén para o Celta B, Gus. Sí, o Celta B que só sumou unha vitoria nas últimas 6 xornadas, perdeu un partido, Tito, dos que hai que gañar diante do Tropezón, que vai ser un rival directo. Sí, ademais o Tropezón nas últimas xornadas nos está facendo moitísimo daño aos equipos galegos. Amargoulle a festa o Compostela e agora o Celta B. Está saindo dai a costa de nós, bueno, pois a verdade é que en principio eran dos equipos que tiñamos todos un poquinho marcados para poñer por debaixo de nós, pero está saindo dai. Sí, o Tropezón que agora mesmo é 15º, o Celta B 16º, tivo oportunidades, foi un partido bastante equilibrado, un partido que se decidiu nesta xogada. Protestaban os xogadores do Celta B unha posible falta sobre Kevin, montou o Tropezón unha contra rapidísima e acabou marcando o capitán Rafa Prado, minuto 15 da segunda metade, a contra de Libro. E sobre todo que prácticamente non ves oposición en toda a situación, en todo o transcurso da xogada, non? Os xogadores prácticamente conducen e non hai nadie que lle salga adiante. Tentou o empate de todos os xeitos o Celta B, con lanzamentos dende fora da área, con balóns pendurados. Aquí puido chegar a acción do empate nesa dobre oportunidade de Maceira e de Taylor, pero o partido rematou con esa derrota que deixou o Celta B no posto de promoción de descenso. Pois a enmendarse para o vindeiro ano, pero sobre todo para os equipos que están aí abaixo pasando mal a estas alturas na clasificación. Carlos, que temos nas redes sociais da segunda B? Pois andábamos cun pouco de broma co de Manu Barreiro e Ibrahimovic, pero certo que ten moitísima clase, non pasa desapercibida, hai varias mensaxes a favor de Manu Barreiro, coa clase tremenda que ten, e tamén hai un par de preguntiñas, preguntan vos a Tito e a Gus se pensades que o Compos ten máis equipo realmente do que di a clasificación neste momento. O que pasa é que eu creo, non sei se coincide comigo Tito, que a clasificación é un pouco enganosa, porque as distancias son mínimas, entre estar un décimo, quer decir, entre estar sexto e estar 13º, pode haber unha diferencia de plantel mínima. Eu creo que a tranquilidade que ten que ter o Compos é que os síntomas do seu xogo son positivos, non? Posiblemente creo que o Compostela é un dos equipos que máis partidos debeu de sacar adiante polo xogo demostrado. Pode ser máis preocupante mellor a dinámica do Coruxo, o Celta B pola xuventude dos rapaces, pero creo que o Compos, mantendo a tranquilidade, vai a sair daí sin problemas. E un aí a picar do noso compañeiro Raúl Villares que di, de verdade pensades que o de Ourense ten tanto mérito? Cos fichaxes que fixo Souto, Alegre, Javi Hernández... Dicíamos que o que ten mérito é estar sen cobrar unha parte do salario e seguirse entregando como... Bueno, estar tan arriba ao 100%, estar tan arriba. Realmente Ourense todos dicíamos que debería estar entre os seis primeiros. Eu creo que aí é o sitio do Clube Deportivo Ourense do plantel. Pero o mérito do que falamos é polo feito de estar sen cobrar. Sí, pero, bueno, porque a continuidade que lle deu o bloque, máis as incorporacións positivas de todo, creo que fan a Ourense un dos equipos que ten que pelear ao final polo playoff. De feito, vemos o Noja tiña un bo equipo, en teoría, mira como está, sen cobrar, desfeito, e aí abaixo. Sí, a mí pareceme tamén que ten moito mérito. Sí, pois nada, comprobamos na clasificación e que cada un saque as súas conclusións. Unha clasificación na que vemos como o Racing de Santander e o Guijuelo ocupan esas dúas primeiras prazas, con 34 puntos. Lembren que Oviedo figura de momento cos 3 puntos que vai gañando ante o Racing de Ferrol. Tería 31